A partir do 2035 non se poderán comercializar vehículos que usen gasolina e disel Polo de agora o sector non está preocupado aínda que se afirman que este ano as vendas de coches están a ser inferiores ao esperado. Os vehículos de combustión que usen gasolina e diésel teñen os días contados. O goberno central anunciou que a partir do 2035 só poderán comercializarse vehículos eléctricos o sector non ve problemas a curto prazo na comercialización dos coches que consumen gasolina, diésel ou que sexan híbridos. Agora mesmo, eh, según bueno, as últimas noticias que temos, a partir do 2035 non se poderán comercializar coches a combustión. Entón, desde ahora hasta que entre esa nova lei non hai problema ningún, entón, bueno, a xente sigue comprando eh, a motorización que máis lle convenha, claro. O sector é consciente de que chegarán os cambios máis adiante, pero tamén sabe que, polo de agora, os compradores seguirán mercando o vehículo que máis adapte ás súas necesidades. Os prezos dos coches eléctricos e os híbridos están, nalgúns casos, por debaixo dos da gasolina e diésel. Agora mesmo non, o sea, non sale caro, eh, casi hai modelos que sea híbrido enchufable ou xe de gasoil, casi ahora mismo vale menos un híbrido enchufable con coche con coche dos que tiñamos antes. O verán é ser unha boa época para a venda de coches, pero dende Autos Dunas afirman que este ano está sendo menor do esperado. Vendas a verdade que ahora mismo está a cousa moi ralentizada, eh, supoñemos que é pola situación a que vivimos, porque non ten outra, non ten outra explicación, e ahora mismo está tirando moito o tema do, do kilómetro cero, do que xa viñamos eh, vendo meses atrás. En coche novo está a cousa moi moi floxa, ou sea, moi parada, eh, bueno, que facíamos sin mesa atrás, non? O tema da pandemia, o medo que do que estamos vivindo esta situación, porque é unha situación atípica, porque é certo que, o sea, son meses agora mesmo no verán de vender moi ben, pero non está sendo o ano que nós eh, tiñamos en mente, non? O sea, o ano pasado foi un pesa a pandemia, foi un ano moi bo, o sea, de repunte de ventas e demais, pero este ano eh, a verdad que estamos eh, tendo unhas caídas nas ventas moi grandes a nivel general, o sea, o que é pues, todas, as marcas a nivel de España en este caso. Ainda que faltan todavía 14 anos para a supresión da comercialización dos vehículos de gasolina e diésel, o goberno implantou o plan MOVES para incentivar a compra de coches eléctricos. É certo que no eléctrico e no híbrido temos o plan MOVES que temos ahora mismo, entón a axuda é moi grande por parte do, do Estado. Non? É, é nós estamos vendendo tamén coches desa, desas características, porque bueno, algún coche chega a forrar máis de 7.000 euros se reúnen todos os requisitos que o plan MOVES pide neste caso. O sector reclama que estas axudas se desconten antes de realizar o pago dos coches para que o total non teña que ser adiantado polos clientes.